de los anfibios. Esperamos que vos guste moito. Os nidarios son una das primeiras especies animais que aparecen na Terra. Fai uns 600 millóns de anos. Son acuáticos e, sobre todo, marinos, e unha das súas principais características é que posúen uns tentáculos con células urticantes chamadas nidocitos, que expulsan veleno, co que inmobilizar as súas presas ou predadores. Alguns, como a avispa de mar, podrían causar a morte dun bañista nuns poucos minutos. Aínda que, polo xeral, o veleno non soe ser tan potente. É só eficaz con pequenas presas das que se alimentan. Os representantes máis coñecidos deste grupo son os pólipos, as medusas e os corais. Pólipos teñen forma de saco e unha gran ventosa coa que se agarran á rocha, onde normalmente os podemos atopar. No outro extremo, pois suben unha abertura recuberta de tentáculos que lle serve de boca e ano ao mesmo tempo. As medusas posúen un corpo xelatinoso con forma de campá, da que colga un tubo onde teñen a boca e uns tentáculos cos nidocitos venenosos. A gran ventaxa das medusas é que poden desprazarse empregando auga como propulsor. Para elo, colen auga no seu interior e expulsan con moita presión. Existen moitos tipos de medusas con moitas formas e cores diferentes, de gran beleza, pero algunas poden ser moi peligrosas. E se nos pican, poden producir moito dor ou incluso a morte. Os corais son animais duns poucos milímetros de diámetro e son unicelulares. Teñen unha característica que os fan únicos, pois son capaces de fixar sobre o seu corpo o cal da auga. Así poden construir estas estruturas calcáreas, que as fan ser unha das especies máis belas dos nosos mares e océanos, os arrecifes de coral. Os anfibios foron os primeiros vertebrados terrestres e son a evolución de algúns peixes. Ademais, deles derivaronse os reptiles, que millóns de anos despois darían lugar a mamíferos e aves. Hoxe en día, os exemplares máis coñecidos deste reino son as ras e sapos, os tritóns e as salamandras. Os menos coñecidos son os cecílidos, parecidos aos gusanos. O seu nome débese a que poden vivir tanto na terra como na auga. Cando viven na terra de adultos, respiran por os pulmóns, mentres que cando viven na auga, toman o aire por as branquias ou pola pel, que é lisa e húmida. Moitas especies volven á auga para aparearse e poñer os ovos.